Ola, chuses. Outro día comentei nun vídeo e Feiraco, que Scream e Paso de Vilane mandaronme unhas choias para facer a exquisiña, a tarta de queixo gallega. E mandaronme estas cousas. Nata para montar de Feiraco, que Scream deste, que delicia, ojo tamén que Scream deste, e máis unha dúcia de ovitos de Paso de Vilane deste. Aínda que eu vou estar usando ovos da casa. Xulia pequeno, gustame moito meterme por aquí. E o máis importante de todo, a receita, porque senón eu non sei facer unha merda. Ben, pois agora podemos empezar a facer cosas. O primeiro que temos que facer é hidratar xelatinas estas, sí. E ten que estar auga fría. Ai, que fría está esta auga, Dios mío. E, mentres que hidratamos as xelatinas, vamos a mezclar a nata ca metade do azúcar e con mel. Que cremosi, como justa. A ver, esta cosa mo healthy non sere, así, pero bueno, podía ser peor, que leva poquito azúcar. Ahora, mira, solo así, E o mel este que é de Tarajoña, se non me equivoco. Pa Tarajoña, unha máquina. En teoría hai que respetar as cantidades, pero eu voto así a ollo, porque paso de medir cousas. Están ben hidratadas, non sei se están ben hidratadas, pero non van a ir así igual. A ver, en teoría hai que ter ben sacas as xelatinas e así, para non modificar o contido de auga e así. E agora que está ben integrado, enjadímoslle o queixo deste crema e así. Ai vai, con alegría, hombre. Agora temos que bater todo isto e botarlle o resto da nata, creo que mentres está batindo, pero eu xa o boto agora. Agora, en teoría, había que batilo cun normal, pero eu só teño varillas, así que vou facer con varillas destas. Como juta remexis, un remexi faceu. Agora, ter que botarlle 9 xemas aquí no choio e o resto de claras montalas para enjadilas despois, vale? Vale, lo. Separa ovitos, separa clara de xema, merda, foime un poquito de xema e non pasa nada. Agora incorporamos as xemas co chinfullo este que tiñemos aquí e vamos remexéndoas así. Agora botamos un poquito sal a claras e montámolas e así. Eu montei claras un par de veces na máis na vida, así que non sei como vai quedar, pero bueno, aí vai. E agora que ter claras montadas, temos que integralo ca outra choia, pero aos poucos, así, para que non perda textura. Oques. En tandadas diferentes, remexe a poquitos pa que queda delicioso. Agora que ter cousa ben remexida e así, vou meter no molde e así, e vou meter no forno. Creo que 35 minutos a 160 grados, cunha bandexa con agüita e así na cousa, para que se faja deliciosa, vale? A 160 grados, que se non poñes un pouco queimadita, non quere que quede queimeta, verdad? Agora mete esta cousa no forno. O molde quedou un pouco escaso, pero é o que hai, amigos. Espero que non medre, porque se medra... Así. Pois este é o resultado final, é así. Estaréis a preguntar para vos, estará igual de deliciosa se non uso os mesmos ingredientes? E dixo eu, mira, pois podedes probar, pero aseguro-vos que non vais a ver nin a metade de ben, é así. Espero que vos gustara esta receita, é así, e que fajades, é así, e que compredes cosa esta, é así, porque de verdad que sale moi deliciosa, é así, e prezos moi asequibles de produción local, bom, local non, porque non son de Boiro, pero sí regional, de la rexión gallega, e abures, é así, espero que gustara a cosa, é así. Abures, portarse ben e así, facer a tarta de queixo gallega, ai como gusta tanto. Mira, aos 35 minutos era mentira, aos 35 minutos ainda estaba crúa, estaba a facer así, huegue. E puxen un pouco máis e agora tengo algo máis de xeito, e agora vou probar a cosa, vale? Está bastante deliciosa, verdad, Quen contaba,